Bueno, nos queríamos agradecer a todos estes compañeiros de movilizacións que día tras día estiveron aquí con nós. E tamén aos compañeiros que estiveron en folga de fame, que hoxe rematan. Os 7 compañeiros estiveron en folga de fame. Estamos abraiados coa resposta de toda esta xente. Contra a represión, por unos pastos realizables, por unha conduta laboral coherente e, sobre todo, por la remisión de Paco Lavín, ¡vivo los trabajadores! ¡Vivo! Bueno, antes de nada decir que esta situación que estamos atravesando ven dada pola política represiva, ¿no?, e agresiva que dende a Dirección de Recursos Humanos, ¿no?, está cometendo para cos traballadores e traballadoras de Citroën. É unha situación que, bueno, pois veu detonante, ¿no?, pola decisión que tomou para con dous compañeros como foi Paco e David, ¿no?, a hora de acometer esa medida desproporcionada como foi o despido, ¿no? Despido que neste caso foi Paco e David, como podía ser calquera dos 6.000 compañeros, o sea, 6.000 traballadores e traballadoras que formamos a plantilla deste centro, non? Levamos tempo padecendo unha situación moi difícil, con repartos irrealizables, con posicións dunha maneira irregular, unha situación laboral moi tensa aí dentro, non? Pero bueno, ahora parece ser que a política desta dirección pois, é integrar o medo e incluso pois, coartar o dereito a un posible erro, non? Dentro de todas as milleiros de operacións que temos desempeñar día a día, non? Si ben a primeira acción da central sindical tiña que ser forte e contundente, si o entendimos e si foi porque tomamos esta decisión, non? Consideramos que unha decisión tan drástica tiña que levar unha contestación forte. E bueno, comezamos con esta toda a campaña, primeiro empezamos co tema da folga de fame, unha folga que a día de hoxe ainda está aí, continúan dous compañeiros, e ao mesmo tempo pois, coas mobilizacións e sobre todo facerlle chegar a toda esta sociedade viguesa, incluso galega e máis alá das fronteiras do noso país, non? Para saber realmente a política que estaba aplicando desde a Dirección de Recursos Humanos para os traballadores e traballadoras deste centro. Decirvos que o día 6 é o día do SMAC, vale? Xa temos data para o día do SMAC, entón, dende a sección sindical, e a pesar de que temos máis accións pendentes na recámara, dependendo do que pase ese día 6, consideramos que, coincidindo co período vacacional, pois, darlle este marxen de tempo, non? Para reflexionar a este director de Recursos Humanos, e non só a él, sino incluso a columna vertebral da dirección deste centro ou incluso da dirección do grupo, non? E eu digo, oxe, dicir, ollo, que ninguén pense que a CIGA vai baixar os brazos e que ninguén pense que esta situación, este conflito, queda abandonado. Bueno, todo o contrario. Hai unha reflexión, hai un marxe, creemos que tempo suficiente para recapacitar, para reflexionar, para que esta dirección se retrotrae desa decisión totalmente desproporcionada e injusta, e, polo tanto, en función do que pase día 6, seguiremos adiante e daremos a conocer cuáles son as seguintes medidas que serán contundentes e firmes, por suposto. Nos isto que está pasando nesta empresa o levamos a todo o sector, o levamos ao resto das empresas do sector. Por parte das dúas centrais sindicais vascos, tanto por ELA como por LAB, sí que recibimos a sendos comunicados de solidaridade con estes traballadores despois disto. Pasámoslo tamén a nivel da Federación Sindical Mundial, tamén nos mandou un comunicado dicindo co apoio aos traballadores en folga de fame e a solidaridade cos dous traballadores despedidos, non? E un pouco o que decía o compañero Manuel, nos desde a CIGA vamos a seguir prestando todo o apoio, todo o arroupe, e lóxicamente isto só pasa por unha cousa, e acaba de dicilo el na última intervención: ou hai estes dous traballadores para dentro ou senón a CIGA vai a seguir ao frente deste conflicto, porque creemos que lóxicamente a dignidade das persoas está por encima e lóxicamente degradalos no traballo, amenazalos e incluso chegalos a despedir non é razoable por unha empresa e unha multinacional como Citroën. Polo tanto, Citroën ten que recapacitar en ese sentido, tanto a nivel aquí do país como incluso das outras organizacións internacionales, vamos a facer que se chegue á planta e lóxicamente, se eles non queren desprestixar o nombre, teñen a solución na súa man, e a solución é a readmisión dos dous compañeros. Se o día 6 esa xente non trae, non reconsidera a decisión adoptada por estes dos compañeiros, hai máis medidas na cartelera. Non vamos a permitir que eso siga adiante baixo ningún concepto. E vos lo dicimos aquí claramente, o dixemos onte nas asambleas de Bocadillo e hoxe volvemos a incidir. En todo caso, sí que queremos convidarvos aquí para o día 18 a 1 da tarde, que é cando comenzamos outra vez de novas jornadas, a informarvos do que pasou ese día 6
¿Qué medidas se van a tomar acá?